E sin dúbida tamén esta loita, despois de moitos anos, atravesa hoxe un dos momentos máis críticos da súa historia como consecuencia da nova legislación de costas. ENCE ten manifestado en multitud de ocasións a súa intención de permanecer na ría máis aló do 2018 e todo indica que o PP na Xunta e no Goberno Central non o vai impedir. A modificación da Lei de Costas permite concederlle unha prórroga de 50 anos no seu emprazamento no Lizán, unha prórroga que mesmo podería ampliarse por 10 anos máis en función do que poña a empresa en riba da mesa. Na práctica, o Partido Popular está disposto a privatizar un espazo público que deberá ser recuperado no 2018 para uso de cerdo conxunto da población, para uso exclusivo dunha empresa que ven caracterizándose polo seu desprecio á legalidade e á cidadanía, e que foi condenada por delito ecolóxico e por danos á saúde no ano 2002. Pero esta prórroga suporía tamén agravar a contaminación da ría, a destrucción dos recursos naturais e o medio ambiente, e impediría a recuperación da economía da comarca que só pode vir da man da explotación racional do marisqueo, a pesca de baixura, o sector forestal e o turismo. Porque a creación de postos de traballo na nosa comarca nunca virá da man de Encel Nosa, moi ao contrario. A solución á crise e a creación de emprego de calidade só será posible cando o espacio que os ocupan Ence e Nosa sexa recuperado para o que é a súa vocación natural. Na Asociación pola Defensa da Ría somos conscientes da situación económica que estamos a atravesar e do cansazo que provoca unha loita tan longa como a desenvolvida contra a presencia de Ence e Nosa na Ría. E mesmo podemos entender a resignación de moita xente que agardaba ao 2018 como un mal menor a tantos anos de reivindicación meloita. Pero diante da nova situación non cabe resignación ninguna. Non podemos permitir, mesmo por dignidade como a pobo, unha prórroga que pode impedir definitivamente as posibilidades de recuperar a ría e a nosa calidad de vida. Non podemos permitir a usurpación do que é noso, porque unha nova prórroga suporía un ataque frontal aos dereitos da cidadanía, un novo chanzo no camiño cara á destrucción do futuro en mans de ENCE. Somos conscientes de que fronte ao ataque ao noso dereito en beneficio duns privilexios privados, fronte á imposición dun modelo obsoleto, curto de miras e que nega calquera planificación de futuro, só cabe a rebeldía, a loita e a movilización social. Por iso, por longo e difícil que sexa o camiño, por máis pedras que nos poñan as administracións na nosa andaina, non imos recuar, non podemos dar marcha atrás. O camiño pola recuperación da ría non ten volta atrás. E hoxe máis que nunca, por dignidade, fronte á imposición dunha lei insusta, imos amosar a nosa rebeldía na defensa do que sabemos xusto. Este ano, na tarde do sábado 14 de xuño, unha nova marcha contra celulosas partirá de Pontevedra e Marín para exixir que non se lle dea ningunha prórroga a ENCE. Para exixir máis unha vez o cumprimento da legislación vixente e o fin da actividade industrial do complexo de Cendosa no seu actual emprazamento. Será unha nova prova de que, por dura que sexa esta loita, a cidadanía da comarca non vai permitir que un complexo industrial ilegal chegue a pisotear en connivencia coas administracións os seus dereitos e a destruir o medio ambiente, a economía, a calidade de vida e a saúde. Alí vos agardamos a todas e a todas vós, os que os reivindicades aquí a necesidade dun cambio social, dun cambio social que faga posible, entre outras cousas, un modelo económico baseado no respeto á natureza e ás persoas. Recibid, entre tanto, o noso agradecemento e os mellores desexos para a vosa labora. Un afectuoso saúdo da Xunta Directiva da Asociación pola Defensa da Ría. Moitas grazas, Antón. Ben, pois hoxe temos connosco a Xosé Beiras García, que é licenciado en Bioloxía, é militante ecoloxista dende finais da década dos 80 do ano do século pasado. Foi coordinador da Federación Ecoloxista Galega, tamén foi secretario executivo da Asociación pola Defensa Ecolóxica de Galicia, ADEGA. Máis recentemente tamén foi responsable de cambio climático da organización ecoloxista Verde Gaia. É un articulista incansable sobre diversos temas ambientais nos que salienta a súa preocupación pola mudanza climática, o consumo enerxético, a política forestal e, en definitiva, a sustentabilidade. Colabora e escribe en diferentes medios de comunicación,
sen esquecer, ademais, a súa coordinación na revista galega de información, reflexión e debate sobre a sustentabilidade cos pés na terra. Na actualidade, escribe de xeito regular no blog do xornal digital Praza Pública, Un claro no bosque, que é un blog sobre ecoloxismo social e biodiversidade. Precisamente hoxe está aquí connosco no Día da Terra, 22 de abril, para falarnos da importancia do monte na revolución da sustentabilidade. Un monte que xogou un papel crucial no desenvolvemento e sustento da Galicia tradicional e que despois da industrialización e co seguinte despoboamento rural está a ser utilizado polas compañías privadas como un campo de xogo especulativo, traducido en grandes extensións de monocultivos forestais, por exemplo, a industria o que ten que ver con isto do papel, grandes estruturas energéticas, como os grandes parques eólicos que poboan as nosas serras, megaproxectos mineiros, como de Corcoesto, que recentemente está a afectar a Galicia. Un monte que hoxe está medio esquecido, que non é margante, representa dúas terzas partes do territorio total de Galicia. E como tal, é unha parte importante da nosa contorna natural. Un medio ambiente que como base biofísica posibilita o metabolismo das nosas sociedades, ademais dos nosos propios corpos. E seno que non é posible constituir calquera proxecto vital e, polo tanto, calquera proxecto emancipatorio. Sen máis, saído a palabra a Xosé Beiras. Hola, boas tardes a todos e a todas. En primeiro lugar, quería agradecer a vosa presenza aquí para me escoitardes e tamén, por suposto, a Aula Castelao de Filosofía o convite para participar nesta Semana Galega de Filosofía, cousa que para min é, e non o digo por decir, realmente unha honra, non sei até que punto merecida. Ben, eu vou falar, como dixo Alex na presentación, da relación entre o monte e a sustentabilidade. E a sustentabilidade, como alguén escribiu, é revolución, porque para vivirmos en paz co planeta non abonda con introducirmos algunhas melloras no status quo, como colocar máis depuradoras de aguas residuais ou reciclar o lixo doméstico, sendo todo iso importante. Compren, ademais, transformacións radicais, mudanzas estruturais, en definitiva, superarmos o productivismo capitalista dominante. No meu relatorio que pretendo é falar do importante que é o monte en Galicia, do moito que nos dá hoxe, a pesar das moitas agresións que sofre, a pesar de que en xeral non está ben cuidado, mas sobre todo gustaríame destacar como imos precisar cada vez máis do monte para tentarmos construir unha sociedade ecolóxicamente sustentável nun contexto de crise, de profunda crise, que é tamén crise ambiental. Como pretendo falar de como os montes son esenciais para o noso futuro, de aí que todas as loitas, resistencias, propostas, proxectos en marcha que se están a impulsar no país a favor dun monte vivo, do que nos poidamos beneficiar todos e todas, as xeracións actuais e futuras, son fundamentais. Ben, hoxe tal vez sexamos moi pouco conscientes da nosa ecodependencia, da nosa dependencia estreita da natureza. Todas as dimensións do benestar humano dependen en maior ou menor medida, de forma directa ou indirecta, dos tres tipos de servizos que nos proporcionan os ecosistemas: os servizos de abastecemento, os servizos de regulación e os servizos culturais. A base de todo este fluxo de servizos son os ecosistemas e a biodiversidade, é dicir, a diversidade de especies, a diversidade de ecosistemas,
a diversidade xenética. Quero destacar aquí o papel chave de seres nos que habitualmente non reparamos, pero que desenvolven funcións esenciais para o suministro deste tipo de servizo, que son os invertebrados, a vegetación en xeral e os microorganismos. Reciclando, por exemplo, reciclando a materia orgánica ou polinizando as plantas, pois estamos a Ben, de que tipos de servizos estamos falando? Ben, os servizos de abastecemento son as achegas ao benestar humano procedentes da estrutura dos ecosistemas, por exemplo, a produción de alimentos ou a produción de madeira, xa que imos falar do monte. Os servizos de regulación son as achegas indirectas ao benestar humano que proceden do funcionamento dos ecosistemas, por exemplo, o control da erosión e a manutención da fertilidade do solo. E os servizos culturais serían aqueles contributos intangíveis que obtemos a través da experiencia directa, da nosa experiencia directa cos ecosistemas, por exemplo, o desfrute estético ou pues as actividades deportivas e recreativas no medio natural. De todos estes servizos, os máis importantes, aínda que a miúdo están pouco presentes nas nosas mentes, son os servizos de regulación. Tanto os servizos de abastecemento como os servizos culturais dependen en último termo dos servizos de regulación. Por exemplo, a produción de alimentos e de madeira dependen da protección do solo que xerce a vegetación. Sen solo, que é un recurso que a base da vida, non habería produción de alimentos e de madeira. Aquí aparecen os diferentes tipos de servizos ecosistémicos tale como os clasifica e define a avaliación dos ecosistemas do milenio en España, que é un proxecto científico multidisciplinar no que participaron investigadores das áreas de ciencias naturais e sociais, que é a concreción en España, o desenvolvemento no Estado español dun proxecto de ámbito internacional auspiciado polas Nacións Unidas que pretende avaliar o Estado e as tendencias dos servizos que nos prestan os diferentes tipos de ecosistemas. Para algúns destes servizos, o monte, tal e como está hoxe, é moi importante. Pensemos, por exemplo, pois, no que atinxe os servizos de abastecemento na produción de madeira, incluso na produción de enerxía renovável. No caso dos servizos culturais, pois, pensemos, por exemplo, no importantes que son para as actividades recreativas e de ecoturismo, para a identidade cultural. E no caso dos servizos de regulación, pois, o monte ten unha importancia alta, por exemplo, no control da erosión e a fertilidade do solo, na polinización ou na regulación climática. A perda ou a deterioración dos servizos de regulación reduce o noso benestar e tórnanos máis vulneráveis fronte a crises e perturbacións. Porén, como antes apuntaba, tenden a ser ignorados e menosprezados nas tomadas de decisión, porque para o mercado son invisíveis. Hai quen propón valorálos monetariamente e metelos na lógica do comprar e vender, pero non vai ser a súa mercantilización o que garanta un estado favorable deste tipo de servizos. O que compre é que haxa unha valoración social adecuada do seu valor que leve a que sexan tidos en conta co peso que merecen en todas as tomas de decisións no ámbito social e económico. Ben, falar de natureza, como antes decía Alex, en Galicia, é falar sobre todo de monte, que se estende por máis de 2/3 do territorio. O monte é o noso maior capital natural.
Que entendemos por terras a monte? Pois por terras a monte entendemos non só as plantacións forestais ou os bosques, senón tamén as matogueiras. Matogueiras que, por certo, nunca deberían ser chamadas de xeito despreciativo maleza. Todo este conxunto de terras a monte, pois, como vemos, teñen unha importancia alta no suministro de certos servizos. Queríame centrar agora, pola súa relevancia, nun deles, que é o servizo de regulación climática. Un servizo que está a adquirir un relevo cada vez maior e que é o que se deriva da fixación de carbono polos solos e pola vegetación. Ao almacenar carbono e ao retirar da atmosfera unha parte do exceso de dióxido de carbono, principal gas causante do cambio climático, o monte xoga un papel importante na loita contra o cambio climático, na mitigación do cambio climático, que é pois un problema socioambiental de ámbito global de importancia crecente, tal vez o máis preocupante. Porén, compre advertirmos que, tanto desde a Xunta como desde a industria forestal, teímase en usar de forma perversa este servizo que nos ofrece o monte. Por qué? Ben, por un lado, magnifícase a súa importancia co objetivo de utilizalo como excusa, como justificación para non reducir de forma ambiciosa as emisións de dióxido de carbono e outros gases causantes do cambio climático nas fontes. Non hai interese por facer iso, xa que suporía reconverter de forma profunda o modelo de transformación e de consumo de enerxía, o cal, pois, sería contrario aos intereses das poderosas empresas do sector enerxético que seguen baseando o seu negocio na enerxía fósil. Por outra banda, tamén se utiliza de forma perversa este servizo, destacando que son as plantacións de árbores de crecemento rápido as que retiran a maior ritmo CO2 da atmosfera para justificar a expansión das plantacións forestais, nomeadamente das plantacións de eucalipto. Ben, realmente non é a mellor forma de loitar contra o cambio climático desde o monte plantar eucaliptos ou plantar piñeiros. A mellor forma é conservar e restaurar, expandir os bosques. Como vemos aquí nesta gráfica que está baseada nunhas investigacións científicas efectuadas en Galicia, son os bosques autóctonos, neste caso os bosques de carballos, os que acumulan en maior medida e ademais de forma máis estable, máis duradeira no tempo, o carbono, tanto na vegetación e no solo, moito máis que as plantacións de piñeiros ou de eucaliptos. E aquí quería remarcar unha diferenza que é moi importante cando falamos do monte, e é que as plantacións forestais non son bosques. As plantacións forestais carecen da diversidade de especies, da diversidade de ambientes que son características dos bosques. As plantacións forestais teñen un enfoque claramente productivo. Son moi diferentes dos bosques. Non son capaces de suministrar o fluxo de servizos en cantidade e en calidade que son capaces de suministrar os bosques, máis aínda se as plantacións forestais teñen un manexo moi intensivo ou son de especies exóticas, de especies foráneas. Isto non o dicimos só os ecoloxistas, isto tamén o di, por exemplo, a avaliación de ecosistemas do milenio en España, a que antes me refería. E leo textualmente: a pesar do que promoven as empresas do sector forestal, este tipo de cultivo monoespecífico de árbores exóticas non se pode denominar bosques desde a perspectiva do seu funcionamento ecolóxico, nin capital natural desde unha perspectiva socioecolóxica, pola baixa capacidade, calidade e pobreza do seu fluxo de servizos. Isto mesmo dixo tamén unha persoa que non é científica, pero que entende e sabe explicar moi ben a diferenza entre plantación forestal e bosque, que é o escritor Eduardo Galeano. Escribiu: "Los bosques industriales se parecen a los bosques naturales
tanto como la música militar se parece a la música y tanto como la justicia militar se parece a la justicia. Entre as principais ameazas para a provisión de servizos polo monte galego, en particular de servizos de regulación, hai que destacar os cambios, determinados cambios de uso do solo. Refírome en concreto a artificialización progresiva do territorio, o crecemento da superficie coberta por plantacións de árbores de crecemento rápido, en particular de eucalipto, e o crecente abandono do medio rural. Desde finais dos anos 80, segundo a información da que dispomos, o cambio máis salientável nos usos do territorio en Galicia foi o aumento das superficies artificiais. Aquí vemos no gráfico superior que desde o ano 1987 e até o ano 2005 aumentaron pois, aproximadamente nunhas 11.000 hectáreas. Ben, é unha superficie equivalente á superficie que ocupan neste momento, ou que ocupaban, mellor dito, en 1998, as sete principais cidades do país. Por que, que motivou este crecemento das superficies artificiais? Non foi a construción de áreas residenciais, non foi principalmente a construción de áreas residenciais. Esta artificialización veu motivada, sobre todo, pola construción de infraestructuras de transporte por estrada, pola creación de novas zonas industriais e comerciais e pola ampliación das superficies de extracción mineira, polo aumento do número de minas, algo que está moi relacionado co aumento na construción de vivendas e de infraestructuras de transporte, xa que pois, unha boa parte da produción mineira vai destinada a estes sectores, áridos, rochas ornamentais, etc. Ben, as consecuencias deste proceso de artificialización van moito máis alá dunha perda de solos naturais que, certamente, en termos relativos, tampouco é moi cuantiosa. Hai outras consecuencias negativas. Unha delas é o aumento na fragmentación do territorio, o aumento na fragmentación da paisaxe, que en Galicia xa é moi elevada, como podemos ver neste mapa, e das máis elevadas de Europa, como corresponde a unha zona densamente poboada. E, desde o punto de vista da conservación da biodiversidade, isto é un problema. Outro problema, outra consecuencia negativa desta crecente artificialización, pois é o aumento da interfaz urbano-forestal, que son as áreas onde as zonas construídas están próximas ás zonas forestais, que en Galicia, se non lembro mal, pois xa abrangue unhas 300.000 hectáreas e que son zonas onde se constatou que os incendios son dúas veces máis frecuentes que no resto do espazo forestal. Ainda que non dispomos de datos, como víamos antes na gráfica, os máis recentes corresponden ao ano 2005, todo indica, todo apunta que o ritmo de artificialización do territorio, como en xeral o de deterioración ambiental, diminuiu sensibelmente nos últimos anos como consecuencia da crise económica. Esta tamén fixo descender o número de explotacións mineiras en nada menos cun 25%, pero esta tendencia pode inverterse, pode mudar nun futuro próximo se se concretan moitas das propostas de novas minas promovidas por empresas multinacionais estranxeiras que puxeron os seus ollos en Galicia, que están a poñer os seus ollos en Galicia, atraídas pola explotación de recursos mineiros que se revalorizaron, que colleron valor nun contexto internacional como
o actual e o que está por vir, de demandas crecentes de minerais e de escasez tamén crecente. Favorecida entusiásticamente pola Xunta, de diferentes maneiras, a minería metálica podería resurdir con forza en Galicia nos próximos anos, sen apenas restriccións de carácter ambiental, despois de máis de 30 anos de inactividade de minería metálica en Galicia. A última mina pechou en 1983, a última mina de metais. Sempre cando, lógicamente, a oposición popular non impida. Aquí no mapa podedes ver os polígonos territoriais nos que diferentes empresas desfrutan de dereitos mineiros para a investigación, a exploración ou a explotación de diferentes minerais metálicos e industriais. Non vai haber, non necesariamente hai minas ou vai haber minas en todos estes polígonos que, como vedes, afectan a unha superficie, a grande parte da superficie do país, pero si podería habelas en moitas delas si a oposición social non impide. Afortunadamente está a haber resistencias sociais importantes a certos proxectos mineiros moi impactantes, resistencias que en algúns casos xa se saldaron con éxitos, polo menos temporais. É o caso máis destacable, o da mina de ouro de Corcoesto, que sería unha mina terriblemente destructiva e completamente innecesaria, como pasa con todas as minas de ouro. Unhas son máis, outras son menos, pero por natureza a mina de ouro, a minería de ouro é das ambientalmente máis destructivas. Bueno, salteme unha. Ben, artificialización, como vemos, está a reducir a superficie de monte, porque a maior parte das novas superficies artificiais asentáronse a custa de terras a monte, pero en termos porcentuais esta reducción non é moi importante. Galicia foi e segue sendo, desde logo, sobre todo monte. Como xa dixemos varias veces, 2 millóns de hectáreas, as dúas terceiras partes da superficie do país. Deses 2 millóns de hectáreas, 1,5 millóns aproximadamente están arborizadas, están cobertas por árbores. Había moitos séculos que isto non acontecía en Galicia, que unha superficie tan extensa estivese coberta por árbores. Hai moitos miles de anos Galicia foi sobre todo bosque, prácticamente todo o territorio galego era bosque, máis a deforestación debida á acción humana ao longo da historia fixo que no século XIX chegásemos o bosque recuase tan, despois de recuar moito, o bosque chegou a cubrir só, estímase, unhas 300.000 hectáreas, é dicir, só o 10% da superficie de Galicia. Hoxe, a comezo do século XXI, pois as árbores, non os bosques, as árbores cobren a metade, o 50% da superficie galega. Hoxe, certamente, temos moitas árbores, pero quedanos poucos bosques. E, sobre todo, quedan poucos bosques antigos, poucos bosques autóctonos que preserven un alto grau de naturalidade, que estean pouco intervidos, pouco modificados pola especie humana, que conserven algunhas das características dos bosques primixenios, dos bosques primarios que en Galicia, como en Europa, como Europa Occidental, xa non existen, xa non quedan, pero si poderíamos conservar bosques que se parecesen algo, aínda conservamos algúns bosques que se parecen algo aos bosques primarios. Pero a superficie, hai varias estimacións, non hai unha estimación moi fiable, pero en todo caso os bosques antigos cubrirían só unhas decenas de miles de hectáreas. Hai quen sostén que cubrirían unhas 25.000 hectáreas nada máis, é dicir, menos do 1% da súa superficie potencial.
Ben é certo que durante as últimas décadas, como podemos observar no gráfico, medrou a superficie coberta por frondosas autóctonas, grazas sobre todo á regeneración natural en terreos de monte ou agrarios que foron abandonados. Pero polo de agora, estes son bosques xoves, son bosques xuvenís, son bosques que aínda lles queda moito tempo de evolución para converterse en bosques maduros, en bosques cun valor de conservación alto. A maior parte, como vedes tamén no gráfico, a maior parte da superficie arborizada en Galicia é o resultado do cultivo de piñeiros e de eucaliptos efectuado durante as últimas décadas, sobre todo a partir dos anos 40, por iniciativa pública e privada. En particular, a progresión do eucalipto ten sido espectacular desde que a fábrica de Ence, que sufrides aquí en Pontevedra, comezou a usar o eucalipto como materia prima. Nun principio usaba madeira de piñeiro. Desde principios dos anos 70 até a actualidade, os eucaliptos multiplicaron por máis de 10 a superficie que ocupan como masas puras, non mezclados con outras especies, con piñeiros ou frondosas autóctonas. Esta eucaliptización, como todo mundo sabe, trouxo consigo múltiples efectos negativos, efectos sobre o solo, efectos sobre a auga e, sobre todo, efectos negativos sobre a biodiversidade. O empobrecemento da biodiversidade é drástico nos eucaliptais, porque, basicamente, porque na nosa fauna non hai animais capaces de se alimentaren das follas de eucalipto. Tamén esta eucaliptización aumentou o risco de incendios. Este crecemento tan excesivo, tan desordenado, tan caótico das plantacións de eucalipto fixo que o monte galego, no que xa abundaban especies propensas a arder como os piñeiros ou as que forman as matogueiras, se tornase aínda máis combustível. Isto, xunto co abandono da xestión de extensas superficies de terras a monte, como resultado do éxodo rural e da transformación na agricultura, máis xunto coa pervivencia da cultura do lume, do emprego habitual do lume como ferramenta agropecuaria, explican a proliferación de incendios das últimas décadas. Aquí, nesta gráfica, podemos ver a evolución das superficies de monte queimadas en Galicia desde 1961, que é cando comeza a haber estatísticas oficiais, até o ano 2013. En vermello, a liña vermella corresponde ás superficies totais e a liña azul corresponde ás superficies arborizadas. Vemos como as peores décadas foron as dos anos 70 e 80. En 1989 registrouse o maior pico de superficies queimadas, case 200.000 hectáreas, e a partir de aí obsérvase un descenso notable nas superficies queimadas, nas totais e sobre todo nas arborizadas. Con todo, siguen a ser claramente inaceptáveis. Esta diminución, pois como podedes supor, foi debida á creación do Servizo de Defensa contra Incendios, que se crea pois despois da conmoción social que provocou este pico de incendios de 1989. Conseguimos manter as superficies queimadas dentro de certos límites, máis a custa de facer un esforzo enorme en extinción de incendios. Hai que dicir que ese crecemento tan forte que se observa entre a década de 60, 70 e 80 seguramente non foi tan acusado, xa que recoñécese que as estatísticas eran bastante defectuosas nos anos 60, principios dos 70, co cal a superficie real que se queimou durante eses anos
seguramente foi superior a que aparece aquí reflectida. Desde a década de 60 ardeu tanta superficie en Galicia como a que ocupa actualmente o monte, é dicir, uns 2 millóns de hectáreas. Isto non significa que toda Galicia ardese polo menos unha vez, senón que significa que hai moitos montes que arderon varias veces, que sofreron incendios recorrentes que os degradaron severamente ou se erosionar e empobrecer o solo. Coa crise definitiva nos anos 60 do modo de producción agrario orgánico, do modo de producción agrario tradicional, do que o monte era unha peza indispensável, do tempo do lume controlado empregado nas estivadas, os cultivos temporais de cereal no monte e na regeneración dos pastos, pasamos ao tempo actual do lume sen control, do incendio forestal. Aínda que tamén compre matizar que no modo de producción agrario tradicional o lume non estaba, non parece que estivese tan controlado nin fose tan pouco destructivo como moitas veces se cree. Os lumes escapaban ás veces do control dos labregos e labregas espallándose polo monte. Hai un estudo sobre os incendios históricos en Galicia efectuado por un profesor do Departamento de Xeografía da Universidade de Santiago que recolle datos, recolle informacións que fan pensar que, como se di aquí nesta cita textual, que con frecuencia o lume escapaba o control, aquí refirese aos pastores, porque seguramente a maior parte dos lumes que se efectuaban era para regenerar pastos, despois de varios anos, pois queimábase a matogueira para que volvese medrar erva. Moitas veces o lume escapaba o control estendéndose aos estratos superiores da vegetación ou aos bosques próximos. Incluso, aínda que lógicamente non podemos saber cantas superficies se queimaban, cantas superficies ardían de forma controlada ou incontrolada hai 100 anos ou 200 anos, como consecuencia de que ás veces o lume polas condicións meteorolóxicas como pasa hoxe podía escaparse nas queimas controladas que se efectuaban habitualmente, pois chegaba incluso a ver vagas de incendios que aparecen recollidas nas hemerotecas. Esta é unha noticia coa que me encontrei casualmente, que fala dunha vaga de incendios na provincia de Ourense en setembro de 1883 que ameaza colleitas e vivendas. Lógicamente, estas vagas pois, non terían a magnitude, non terían a dimensión que tiveron as vagas que vimos sofrendo nas últimas décadas, pero non debían ser tampouco desprezables. E é que compre non esquecermos que en Galicia o monte sempre ardeu, non de forma tan incontrolada como fixo nas últimas décadas, pero desde logo o problema da erosión do solo non é un problema exclusivo dos tempos de hoxe, é un problema que se remonta moito tempo atrás. Un dos maiores estudosos do solo en Galicia, o catedrático de edafoloxía Francisco Díaz Fierros, neste texto salienta como os solos foron sometidos a diferentes vagas erosivas no pasado que explican a existencia de tantos montes que hoxe, sobre todo nas partes máis altas, nas partes con maior pendente, máis proclives a erosión, pois hoxe en moitos deses montes pois hai máis rocha que solo. En concreto aquí nesta cita refírese ao período 1100-1850. Cabe supor que sobre todo a partir do século XVI
Estas vagas erosivas fixéronse moito máis frecuentes e intensas. Se temos en conta que entre principios do século XVI e mediados do século XIX, a poboación galega multiplicouse por 6, pasou de 300.000 a 1.800.000 habitantes, e as superficies de cultivo permanente estímase que pasaron de representar un 10% do territorio a un 25%. Esta presión tan intensa do territorio, esta expansión da agricultura e da gandería, pois fixo que, como víamos antes, no século XIX a superficie coberta por bosques chegase a ser só do 10% do conxunto do país. Coincide tamén que no século XIX, en grande medida como consecuencia da intensa humanización do noso medio natural, que varias especies de grandes vertebrados prácticamente extinguiron as súas poboacións en Galicia, caso, por exemplo, do oso pardo ou do lince ibérico que chegou a ver en Galicia. A hora de abordar os lumes, que desde logo teñen causas inmediatas múltiples, moi diversas, hai moitas causas que están detrás dos lumes, de acordo co que se sabe, de acordo coas investigacións que se teñen feito até agora, pero as máis importantes teñen a ver coa utilización que aínda persiste do lume como ferramenta agraria. E o que podemos observar nesta gráfica, onde vemos que no período que vai de 2001 a 2011, pois máis da terceira parte dos incendios que se saiba tiveron que ver con queimas para eliminar mato e residuos agrícolas, coa regeneración de pastos, co afastamento de lobos, xabarins, etc. Ben, ahora, hai un factor tamén que me gustaría destacar do que, en relación cos incendios, do que case nunca se fala, pero que é cada vez máis importante, que vai ser cada vez máis, que a influencia do cambio climático. O cambio climático está detrás dunha tendencia que foi comprobada, estudada por investigadores aquí do centro de Lourizán, de empeoramento dos índices meteorolóxicos de perigo de incendios registrada nos últimos decenios. É dicir, cada vez máis o clima, o tempo, axuda a que o monte arda. Temos un monte hoxe moi combustible, bueno, hoxe é sempre, e temos ademais un clima que favorece cada vez máis os incendios. A facilidade coa que o lume prende e se propaga tende claramente a aumentar. Isto é moi preocupante, sobre todo se temos en conta que hai outra tendencia relacionada co cambio climático que está constatada, xa se observou, que é o aumento dos episodios de chuvia intensa no outono. É unha combinación fatal. Vagas de lume, vagas de incendios de consecuencias de grande magnitude combinadas con chuvias torrenciais no outono dan como consecuencia grandes arrastres de terra que contaminan os ríos e as rías. Ben, precisamente o cambio climático, e con isto paso a outra parte do meu relatorio, o cambio climático xunto co teito do petróleo, é dicir, o fin da era do petróleo abundante e barato, e a diminución acelerada da biodiversidade, son as principais dimensións da crise ecolóxica global, os principais sinais de que estamos, de que a humanidade no seu conxunto, aínda que sexa só debido ao consumo dunha minoría, está a chocar contra os límites ambientais do planeta. No inicio da década dos 70, un grupo de investigadores do Instituto Tecnológico de Massachusetts realizou unha investigación baseándose en modelizacións en computador, en a teoría de dinámica de sistemas, que se presentou nun libro, Os límites do crecemento, do que seguramente ouvistes falar máis dunha vez, que
advertía que no caso, sempre que continuasen a aumentar o mesmo ritmo o que aumentaban a principios dos anos 70 as presións humanas sobre o planeta, o colapso poboacional e económico sería inevitable. Esta proxección, a pesar do que moitas veces se pode ler por aí ou se pode escoitar, non dicía que a finais do século XX chegaría o colapso, non. O un dos escenarios que se definiron nesta investigación, o escenario máis do mesmo, business as usual, é dicir, o escenario que se produce, que se daría, que se configuraría se se mantivesen as mesmas tendencias, o que proxectaba é que ese colapso chegaría pois por volta do 2030, é dicir, dentro dunhas décadas. Houve unha investigación recente que contrastou a esta proxección deste escenario máis do mesmo co as tendencias observadas na realidade entre 1970 e 2000, e como podedes ver nesta gráfica, pois se encontrou que o modelo non se equivocou moito. Houve unha diminución importante, por exemplo, das reservas de recursos naturais non renovables. Houve un aumento tamén da contaminación a escala global. Ben, a que nos pode levar todo isto? Bueno, pois ao que nos está levando, estamos desde logo a tempo de evitalo, é a unha catástrofe ecolóxico-social global sen precedentes, non? Isto é ao que nos está levando este modelo de económico tan productivista, tan consumista, que nos últimos tempos foi impulsado aínda con máis forza pola globalización neoliberal. Ben, volvendo a Galicia, como se posiciona a nosa terra neste escenario de crise ecolóxica, de cambio global, como denominan algúns científicos de forma un tanto aséptica? Pero cando ouvimos falar de cambio global, estamos ouvindo falar de crise ecolóxica global. Pois, na miña opinión, as dúas palabras que definirían o noso posicionamento serían insolidariedade e vulnerabilidade. Somos un país que hoxe, e isto ás veces parece que preferimos non sabelo, consume ben máis do que permitiría un reparto xusto das posibilidades ecolóxicas do planeta, incluso nun contexto de crise como o actual, que tendeu a diminuir as demandas de recursos, e como somos capaces de vivir por riba da, como conxunto, lóxicamente, da sociedade, evidentemente, pois, un ansiá dunha aldea da montaña en Manzaneda non está vivindo certamente por riba das posibilidades ecolóxicas do planeta, pero como sociedade no seu conxunto estamos vivindo por riba das posibilidades ecolóxicas do planeta, e iso estamos facendo como outras sociedades chamadas desenvolvidas a custa das xeracións futuras e doutros territorios, coa finalidade de sostermos unha economía ecolóxicamente insustentável cuxa demanda de natureza creceu vertixinosamente nos últimos 50 anos. A escala global fálase de grande aceleración para definir a etapa que se inicia nos anos 50 de crecemento desmesurado da producción, tamén a escala global da poboación e do consumo. En Galicia tamén hai unha grande aceleración, tamén houve unha grande aceleración que comezaría nos anos 60. Se considerásemos calquera indicador de producción e de consumo, reflectísemos nunha gráfica a súa evolución, encontraríamonos con gráficas, na maioría dos casos, moi semellantes a estas que podedes ver, que se refiren en particular o consumo de enerxía. Temos, por un lado, refletido o consumo interno,
o consumo galego de derivados do petróleo desde o ano 1973, non puiden conseguir a serie completa de datos, pero os datos que aparecen aí recollidos permiten ver que a tendencia foi a un aumento moi acusado. E no caso do consumo interno de electricidade, onde a serie se remonta máis atrás, a mediados dos anos 60, pois vemos tamén que o crecemento foi aceleradísimo, aínda máis que no caso do consumo interno de derivados do petróleo. A que nos levou todo isto? Ben, pois isto levou-nos a ocupar hoxe moito máis espazo, a que Galicia ocupe hoxe moito máis espazo ambiental do que lle correspondería por poboación. Hai unha Galicia territorial e extraterritorial, e extraterritorial non é só a da diáspora, é tamén a do espazo ambiental, a dos recursos, a da natureza que ocupamos, que necesitamos para soster o noso modo de producción e de consumo actual. Un dato, un indicador, entre outros, que reflite parcialmente esta realidade é o da pegada ecolóxica. A pegada ecolóxica pretende aproximarse a estimación, o cálculo da superficie bioproductiva que necesita, neste caso, unha poboación para satisfacer a súa demanda de recursos naturais renovábeis e para asimilar os residuos que produce, en concreto, o dióxido de carbono que emite. Ben, vemos que, segundo o último dato disponível, que se refire ao ano 2005, a pegada ecolóxica de Galicia é moi superior á pegada ecolóxica media mundial e supera amplamente a biocapacidade disponível por persoa a escala planetaria, non? Situábase en 2005 en 6,6 hectáreas por habitante, hoxe seguramente sería menor, co cal naquela altura pois farían falla aproximadamente uns 3 planetas se todo o mundo vivise como como vivimos os galegos e galegas. Galicia é claramente un país excedentario en residuos, en contaminación e deficitario en recursos. A través dos intercambios comerciais abastecémonos dos recursos que non temos e desprazamos boa parte dos impactos ambientais asociados ás demandas da nosa economía. Dice que a galega é unha economía con vocación exportadora. E así, se ollamos como fai a economía convencional, só para a balanza comercial monetaria. Mais, se como fai a economía ecolóxica, reparásemos tamén na balanza comercial física, a que emprega comunidades as toneladas e non os euros, veríamos que a realidade invértese. Galicia é unha economía importadora, nomeadamente de minerais enerxéticos e non enerxéticos. A balanza comercial física galega é moi deficitaria e, até certo punto, normal que a balanza comercial física dun país pequeno como Galicia sexa deficitaria, pero o que convén subliñar é que é moi deficitaria. É un déficit físico enorme xerado non nos intercambios ou non sobre todo nos intercambios co resto de comunidades autónomas do Estado español, senón cos intercambios, nos intercambios co estranxeiro. Bueno, aquí nesta gráfica o que se pode ver é a evolución tanto das importacións como das exportacións en toneladas de Galicia ao resto do Estado e ao resto do mundo desde o ano 2005. Vemos como sempre houve un déficit importante, un déficit que non debeu ser tan importante pois hai pois 10 ou 20 anos. Tamén podes observar que ese déficit tendeu a diminuir desde o inicio da crise económica, onde vemos que aumentaron as exportacións mentre disminuían as importacións. Iso é porque consumimos menos, lóxicamente. Ben, aquí o que vemos é
vemos cómo existe un enorme déficit no intercambio de minerais entre Galicia e o resto do mundo, excluindo o resto do Estado español. Tamén existe un déficit no que atinxe os alimentos, pero é moito máis acusado no que respecta os minerais. No ano 2013, no último ano para que bueno, no último ano completo, pois exportamos 4 millóns de toneladas de minerais e exportamos 15 millóns de toneladas. Neste mapa o que podemos ver é podemos ver coloreados os estados dos que proceden as mercadorías que importamos. Están coloreados con diferentes cores segundo o volume, segundo a cantidade de toneladas que importamos. Aqueles que están coloreados de vermello son aqueles estados dos que importamos unha maior cantidade de mercadorías. En concreto, pues, estarían entre 2.100.000 e 3.500.000 toneladas as que importamos de cada un deses estados. Vemos que son tres. Un é Portugal, o cal é previsible tendo en conta que Portugal e França son os estados cos que temos maior intercambio comercial tamén en termos monetarios. Pero tamén aparecen outros dous cos que non temos en xeral moita relación comercial. Un é Indonesia. Que importamos de Indonesia? Importamos carbón. Carbón para as centrais térmicas de Endesa nas Pontes e de gas natural fenosa en Meirama. Centrais térmicas en cuxa producción Galicia a día de hoxe deixaría de ser excedentaria en producción de electricidade. Non podería exportar, como está facendo agora e desde hai moitos anos, electricidade ao resto do Estado e a Portugal. E tamén aparece en vermello un pequeno país africano, un pequeno país africano que é Guinea-Conakry. Que importamos de Guinea-Conakry? Ben, pois, Alcoa importa bauxita para fabricar alúmina e aluminio na fábrica que ten na Mariña. O sea, vemos que dúas ou tres das industrias que todo mundo parece considerar estratégicas, que son centrais na estrutura económica de Galicia, as centrais térmicas de carbón e Alcoa, dependen dunha importación masiva de minerais. Desde os anos 60, os recursos bióticos renovables perderon importancia na nosa economía fronte aos recursos abióticos, fronte aos combustibles fósseis e aos minerais non energéticos. Hoxe, a economía galega, como todas as economías dos países máis ricos no contexto mundial, apóiase masivamente no consumo de recursos non renovables, nomeadamente de petróleo. Nesta mudanza, o monte perdeu peso como suministrador de recursos naturais. Até a desarticulación da agricultura orgánica, un monte moi humanizado operaba como un espazo agrario complementario imprescindível das superficies cultivadas de xeito permanente, provendo fertilizante, toxo, pasto para o gando, terra para o cultivo temporal de cereais nas estivadas, leña, madeira, froitos, mel, etc. Sen embargo, durante as últimas décadas, o monte só ten xogado un papel relevante como suministrador de madeira, ou mellor dito, de certos tipos de madeiras, e só desde principios deste século volveu a adquirir algunha importancia, certa importancia como fornecedor de enerxía. Foi grazas a un rápido desenvolvemento eólico que fixo que a chega do vento en termos de enerxía primaria, que é o que aparece recollido na gráfica, e sobre todo en termos de enerxía eléctrica, pois gañase bastante peso. Con todo, vemos que Galicia segue a depender
en máis dun 80% para satisfacer as necesidades de enerxía da súa economía da importación de combustibles fósiles, sobre todo petróleo, pero tamén carbón e gas natural. Ben, este crecemento eólico, pois foi un crecemento eólico que se aspiramos a sustituir as enerxías fósiles por renovables, pois é, sen dúbida, necesario, máis que foi regulado pola Xunta sen atender a criterios ecosociais, o que deixou o aproveitamento deste recurso tan importante que é o vento en mans, mayoritariamente en mans dunhas poucas grandes empresas, a maioría de fora, e ademais deteriorou seriamente moitos espazos naturais de grande valor. Na gráfica tamén vemos que esta chega enerxética do monte a través do vento e da biomasa, pois tamén fíxose máis importante grazas á biomasa. Pero tamén, como no caso da eólica, esta chega da biomasa o noso mix enerxético estáse a facer, fíxose, sen ter en conta as cautelas ambientais necesarias. E, ademais, como no caso de eólica, agora preténdese impulsar a biomasa. A Xunta anunciou recentemente unha estrategia, a presentación dunha estrategia para o impulso da biomasa, sen abordar previamente unha planificación enerxética que debería de crecer o consumo de enerxía e promover tamén outras enerxías renovables como a solar, para as que en Galicia hai un potencial moito maior do que habitualmente se adoita crer. Sobre a biomasa, convería ter en conta algunhas cuestións importantes. Imos precisar, desde logo, da biomasa dos montes para obter enerxía, en certa medida. Pero non se poden facer as cousas de calquera forma, e partindo de premisas que son moi equivocadas. Unha delas é que a biomasa, o mato ou os restos de traballos silvícolas non son residuos forestais. Na natureza non hai residuos, non hai máis residuos que os vertedoiros que nos creamos nos montes ou que o lixo que podamos deixar, o lixo inorgánico. Non hai residuos forestais. Os restos de corta, por exemplo, nas plantacións forestais son nutrientes, son abono. Se deixamos eses restos aí no monte, van se descompoñer e van acabar enriquecendo o solo, restaurando a súa fertilidade. Entón hai que ter moito ollo que o biomasa que sacamos do monte non vai a ser que reduzamos a súa fertilidade que cada vez vai ser máis difícil compensar con fertilización inorgánica. Outra cousa importante é que a biomasa non é ningún choio na loita contra o cambio climático nin como enerxía limpa. Non hai ese balanzo neutro do que tantas veces se nos fala no que atinxe as emisións de CO2, porque dice que, bueno, que o CO2 que estamos emitindo, que é máis biomasa, pois é CO2 que antes se foi fixado pola vegetación. Entón, pois, unha cousa compensa a outra. Bueno, habría que ter tamén en conta as emisións de CO2 que se producen para cortar, acondicionar, transportar esa biomasa. Para iso necesitamos consumir enerxía. Habería tamén que ter en conta que estamos contraendo unha débeda de carbono, porque si, mentres nos, despois de queimarmos esa tonelada, despois de queimarmos esa tonelada de biomasa, emitimos CO2 á atmosfera, que está incrementando o cambio climático. E vai pasar un tempo ata que ese CO2 sexa outra vez advertido, absorbido, fixado pola vegetación. E logo, por outro lado, si hai contaminación do aire. Cando queimamos madeira, cando queimamos biomasa, cando queimamos leña, estamos contaminando o aire. Os incendios contaminan o aire, os incendios forestais. As queimas agrarias contaminan o aire.
Se queimamos a biomasa en centrais de biomasa ou en caldeiras nos fogares que, bueno, que funcionen ben, que sexan eficientes, que teñan, pues, que minimicen a contaminación, pues ben, esa contaminación está baixo certo control. Pero non pensemos que, por exemplo, no caso de se xeralizar o uso de caldeiras de biomasa, non iría a haber problemas de contaminación, porque iso é o que está pasando nos sitios onde a biomasa se utiliza masivamente, especialmente en zonas rurais. Iso é algo que no norte de Europa xa está constatado desde hai tempo, pero que é algo que, por exemplo, no Estado español comeza a preocupar en Andalucía, porque en Andalucía pois houve nos últimos anos un crecemento masivo da instalación de moi importante instalación de caldeiras de biomasa. Entón, non hai ningún choio, vamos. Con o tema de enerxía, o que temos que facer primeiro é decrecer o consumo de enerxía e despois pois encontrar un mix de enerxías renovables que sexa o menos malo posible, sendo conscientes de que sempre vai haber custos ambientais, de que sempre vai haber un custo territorial importante. Chegamos a un punto en que iso xa é así, porque somos tantos, consumimos tanto e a degradación ambiental aumentou tanto e temos tan pouco tempo para responder aos retos que se nos presentan, o cambio climático, a crise energética, etc., que non hai solucións nin fáciles, nin rápidas, nin baratas, nin maravillosas. Ben, e logo outro aspecto a ter en conta é que os cultivos energéticos, bueno, unha forma de producir esta biomasa pode ser a través de cultivos energéticos. E que son os cultivos energéticos? Pois non son outra cousa que plantacións moi intensivas, plantacións de rotacións moi curtas, de 5 anos, 6 anos, nas que a miúdo se empregan ou se poden empregar especies exóticas como os eucaliptos ou as acacias, non, con todo os efectos negativos que iso pode traer. Ben, se temos presente a nosa elevada dependencia energética e alimentar, así como tamén o contexto de agravamento da crise ecolóxica global, seremos máis conscientes da necesidade urxente de lograrmos un maior grau de soberanía alimentar e energética, entendidas como a capacidade para decidirmos sobre os nosos propios recursos e para reducirmos a nosa dependencia externa. E esa procura da soberanía energética e alimentar habería que enmarcala, o noso entender, o meu entender, na consecución en procurar, en tentar conseguir o objetivo de construir unha sociedade ecolóxicamente sustentável que diminúa o impacto ambiental asociado ao seu consumo tanto dentro como fora do seu territorio. O impacto é tanto intraterritorial como extraterritorial. Se queremos ser unha sociedade ecolóxicamente sustentável ou máis resiliente no contexto nun escenario global de descenso acelerado da disponibilidade de recursos e de degradación ambiental moi grave, debemos consumir menos e debemos renovar a nosa relación coa terra. E aquí vou citar unha frase que me gusta moito e que extraín deste libro, que aproveito para recomendar porque creo que vale ben a pena, un libro que se acaba de editar, A guía para o descenso energético, unha guía que elaborou a Asociación Véspera de Nada por unha Galiza sen petróleo. Ben, pois, neste libro apóstase por renovar a nosa relación coa terra. A terra entendida como territorio e, sobre todo, como solo, como cerne da vida e como orixe de toda riqueza auténtica. Neste escenario, o monte, sen dúbida, terá que ocupar un lugar central como fornecedor de variados servizos de abastecemento e culturais o tempo que adquirirán aínda maior importancia que na actualidade os servizos de regulación que nos proporciona. Un monte que este integrado cunha agricultura e unha gandería ecolóxicas, un monte con máis bosques e menos plantacións forestais que serían xestionadas
con criterios de silvicultura ecolóxica e tería unha producción diversificada, un monte suministrador de enerxías renovables aproveitadas de forma que se respetase a biodiversidade e do xeito máis distribuído posible por multitude de pequenos productores, é dicir, de forma completamente contraria, oposta a como se ten feito até hoxe. Este monte non sería posible baixo un modelo económico productivista e consumista como o actual. Cumpriría sustituílo por outro radicalmente diferente. Para afrontarmos esa transición, hai unha serie de principios que debemos ter como guías, que aparecen recollidos na diapositiva: a renovabilidade nas fontes energéticas. É posible abastecérmonos o 100% con enerxías renovables sempre cando rebaixemos a nosa demanda actual de enerxía. Desde logo non parece posible, se non creemos en milagros, sustituir con renovables toda a enerxía fósil que consumimos hoxe en Galicia ou a escala global. Outro principio fundamental sería o peche de ciclos, de materiais, a reciclaxe. Outro principio básico, a suficiencia, a redistribución e a autocontención con regulación democrática. Isto é, pois, tal vez o máis difícil de asimilar polo sistema, bueno, imposible de asimilar polo sistema económico actual. Suficiencia, o sea, vivir con menos. Redistribución, redistribución da riqueza, da renda, do traballo remunerado, do traballo de cuidados. Autocontención, é dicir, renunciarmos á lógica da expansión continua da economía, do crecemento sen límites, que acabará por ser imposible, e sempre con regulación democrática, con democracia económica. E outro principio moi importante sería o principio de precaución, que habría que aplicar, por exemplo, pois, no caso que víamos antes da biomasa. Hai dúas cuestións fundamentais que deberíamos ter en conta no que atinxe as políticas do monte, se queremos que contribúan á construcción desta sociedade ecolóxicamente sustentável, e con isto pois xa entro na recta final da miña intervención. Dúas cousas fundamentais que me gustaría destacar. Unha é que se necesita a planificación e a intervención desde os poderes públicos cun enfoque de democracia participativa, acompañada dunha movilización de recursos económicos acorde coa relevancia estratégica do monte en Galicia. Non podemos seguir, como até agora, permitíndonos o luxo de gastar 4 pesos dos orzamentos públicos no monte. E, ademais, deses 4 pesos, digamos que 3 son para pagar o lume. E outra cuestión moi importante é a defensa e a valorización dos montes veciñais en man común, que é unha realidade moi importante no noso territorio e tamén moi descoñecida. Pero nada menos que máis de 3.000 montes, que en conxunto abranguen o 33%, a terceira parte das terras a monte, e case a cuarta parte do territorio galego, son montes comunais en man común, montes veciñais en man común. Estes montes, polas súas características intrínsecas, ofrecen, en principio, condicións moi favorables para aplicar unha xestión sustentável. Unha delas é o seu tamaño medio, que roldaría as 200 hectáreas, é dicir, sería 1000 veces ou casi 1000 veces maior o tamaño medio das superficies dos montes veciñais que da superficie da media das parcelas de monte particular privado que están son de alrededor de 0,25 hectáreas. Outras características que favorecen unha xestión que sexa ecolóxicamente sustentable e socialmente xusta é que son de propiedade colectiva, como de propiedade de orixe xermánica, propio de Galicia e do resto do noreste da Península Ibérica, e teñen ademais un modo de gobernanza democrático,
toda a veciñanza da aldea, da parroquia na que este o monte, todas as casas abertas, todas as casas na que viva a xente, poden estar representadas na asemblea na que se decide que facer co monte, como repartir os beneficios, etc. Todas estas condicións que en teoría favorecen unha boa xestión, pois estánse a plasmar en moitos casos, en moitos exemplos de boa xestión, de xestións máis ou menos modélicas. É certo que a realidade dos montes comunais é moi heteroxénea, hai casos de abandono, hai casos tamén de mala xestión, hai casos en que as comunidades teñen acordos con ENCE para dedicar o monte ou parte do monte a plantacións intensivas de eucalipto, pero tamén hai moitos casos de aproveitamentos productivos diversificados, pensando non só na madeira, senón tamén no gando, pensando no mel, nos cogumelos, nos froitos, etc. E ademais unha preocupación moi importante por potenciar os servizos culturais do monte, pois, por exemplo, creando áreas de lecer, creando roteiros para coñecer a riqueza natural, a riqueza etnográfica, a riqueza patrimonial dos montes, etc. etc. Ben, xa para acabar, a xeito de conclusión final, quería remarcar que o monte, como espero que se que pudese demostrar, e aínda un enorme, un valioso capital natural que compre coidarmos, compre tamén restaurármolo na medida do posible, e un monte do que cada vez imos poder prescindir menos, cada vez imos poder vivir menos de costas a él, porque o futuro que ven aí xa, que está chegando, estará marcado nas vindeiras décadas polo final do curto período da nosa historia no que puidemos dispor, no que puidemos consumir abundantes recursos naturais non renovables. É urxente, como está a facer xa moita xente, que o defendamos, que evitemos a súa apropiación por grandes empresas que só miran polo seu, que só se preocupan polos seus beneficios a curto prazo, que o resgatemos das forzas de mercado para poñelo ao servizo do ben común, pensando non só nas xeracións actuais, sino tamén nas futuras. Todo iso, pois, co objetivo de vivirmos ben dentro dos límites ecolóxicos, os que nos imos ter que suxeitar máis cedo ou máis tarde, que iramos ou non. Moitas grazas. Moitas grazas, José. Entón, agora, se vos parece ben, damos paso a unha roda de preguntas. Quen queira intervir, que erga a man, damos o micrófono. Moitas gracias pola túa exposición. Eu conozco ben a cuestión do eucalipto tamén, pero gustaríame, botei de menos, que fixeras algunha reflexión sobre outro dos peligros do eucalipto. Ao mellor dixéchelo e despisteime, pídoche disculpas se é así. En principio, eu por experiencia, e digo por se hai aquí alguén que non teña esa propia experiencia, sei que debaixo do eucalipto non crecen os grilos, nin crecen as cobras, nin anidan os paxaros, nin hai vida. O eucalipto acidifica o suelo
Bueno, a terra queda absolutamente estéril coa presencia do eucalipto. Creo que sí que anidan os corvos, non estou segura, eh? Os outros paxaros, desde logo, non. Pero fai un par de anos así, a min chamaronme de... Solo vou a contar esta anécdota porque é moi interesante. Chamaronme de Uruguai para que... Porque van a montar ali unha celulosa ence en unha zona que se chamaba Fray Ventos. E bueno, eu fun ali e fixen o que eles quixeron. Eles levábanme a falar dun sitio a outro e falei. E chegou un momento que fun a un pobo que era pequeno e que recordo que se chamaba Mercedes. E que a xente me dixo, é que nos quedamos sin agua. O pobo estaba absolutamente rodeado de eucaliptales e os pozos do pobo non tiñan agua. Entón, eu pregunteille, estaba Tavares de presidente en Uruguai, eu pregunteille aos veciños, e como solucionades o problema da agua? Ah, bueno, bueno, o gobierno é moi buena gente e nos manda todos os días un tal e nos llenan un bidón. Con aquel bidón de agua se lavaban, non se podrían duchar, por supuesto, le daban de beber a los animales, bebían ellos, cocinaban y supongo que lavaban los platos y la ropa. Quiero decir con esto que el hecho de que el eucalipto se vaya comiendo la capa freática y nos vaya dejando sin agua me parece casi tan grave como que no tenga grilos debaixo do tan. E claro que porque ENCE sexa unha empresa importante nos teñamos que quedar sin agua e os pobres de Uruguai teñan que decir, como me decían a min, é que quedamos sin suelo patrio. Habían vendido o suelo patrio para plantar un eucalipto e non tiñan nin agua nin suelo patrio. Gracias. Sí, estou... Sí, estou totalmente de acordo contigo. Cando fixen unha referencia aos efectos ecolóxicos negativos das plantacións de eucalipto, porque tratei de, en fin, abordar moitos temas diferentes, non puiden desenvolver iso, pero está claro que si destacaba, non, que o que até agora polo menos foi o principal impacto considerado en termos globais das plantacións de impacto de eucalipto en Galicia, non? Que a diminución da biodiversidade, empobrecemento da biodiversidade, porque como ti indicas, os eucaliptais son prácticamente desertos de vida. Hai moi poucas especies da nosa flora, da nosa fauna capaces de se aproveitaren de usaren os eucaliptais. Porque é unha especie que ademais de ser foránea é unha especie extremadamente exótica para a nosa flora, non? Unha especie moi moi diferente da flora que temos aquí en Galicia, non? Ten un carácter exótico moi acentuado. E desde logo tamén as plantacións de eucalipto están a ter afección sobre a auga, sobre a disponibilidade de auga e sobre os solos, non? Sobre todo canto son as afeccións que dependen moito de onde estean onde se cultiven os eucaliptos e dependen tamén moito de como se manexen, non? Desde logo, se se cultivan eucaliptos en lugares onde hai problemas de disponibilidade de auga no verán, iso vai ter uns efectos desastrosos, non? E estamos falando de moitos lugares de Galicia, lóxicamente, porque en Galicia temos un clima así en xeral bastante húmido, bastante chuvioso, considerando todo o ano, pero no verán hai seca, non? En certas zonas hai seca incluso bastante acusada. E ademais, entón está comprobado, decir, ademais de que pues, como algo que podemos observar calquera de nós en moitos lugares, non, pero ademais hai estudos científicos que o demostran, non? Que algún estudo que incluso pues, fai
un seguimento do consumo de auga dunha plantación de eucalipto desde que se implanta ata que é adulta, non? Ata que se corta. Ben, chegan á conclusión de que, bueno, onde hai problemas de disponibilidade de auga, o eucalipto vai agravar os problemas. Isto é algo que hai que ter en conta, ademais, especialmente no contexto dun cambio climático que vai tender a reducir as disponibilidades de auga no verán, non? E, desde logo, sobre o solo, pois o eucalipto tamén está a causar moitos problemas. Problemas de erosión, cando hai un manexo moi intensivo das plantacións, para cando, por exemplo, se elimina toda a vegetación preexistente para plantar os eucaliptos, cando se fan talas de moitas hectáreas, despois das cales extensas superficies quedan sen protección, expostas á acción erosiva do vento e da chuvia, máis aínda se se trata dunha explotación dunha plantación de eucaliptos de ence, porque ademais agora o que fan é recoller todos os restos de corta, que unha das cousas boas dos restos de corta, que se di que, bueno, que son problemáticos porque favorecen o risco de incendios. Sí, bueno, si imos ali a prender o lume cando o tempo é seco, pois pues sí, imos ter un incendio seguro. Pero hai que ter en conta tamén que protexen o solo contra... Despois dunha tala, eses restos de corta que quedan aí, ademais de que van restituir en parte a fertilidade do solo, protexen o solo contra a erosión. Pero, bueno, si deixamos o solo nu, pois non hai ningún tipo de protección, vai a haber erosión. Logo tamén, e isto está estudado, hai unha ampla bibliografía científica, hai, como se trata de plantacións que demandan moitos nutrientes, porque crecen rapidamente, acumulan moita biomasa nun período curto de tempo, pois extraen moitos nutrientes do solo. E iso pode facer que se reduza a fertilidade ao cabo de forma significativa ao cabo de varios ciclos de corta, non? Normalmente cortase cada máis ou menos cada 15 anos e para pasta de papel, imaginemos que despois de 3 ou 4 ciclos de corta o solo pode estar bastante empobrecido, sobre todo, bueno, se non se fertilizou ou se retiran sistemáticamente os restos de corta ou os restos de labores silvícolas, non? Entón, pois sí, efectivamente, sobre o solo, en termos de erosión, de fertilidade, tamén está a causar moitos problemas. Bueno, e despois, por non falar dos incendios, claro, os eucaliptais favorecen os incendios, non? A maioría dos eucaliptais son moi combustíveis, excepto no norte de Galicia, porque o clima é moi fresco e moi húmido, entón os eucaliptais ali arden con... non arden facilmente, non? Ademais, polo xeral, bueno, pois aí están máis... teñen unha xestión máis intensa, no sentido de que, bueno, tómase máis medidas para prevenir e extinguir os incendios, non? Por parte dos propietarios. Pero na maior parte do territorio galego, tendo en conta as condicións climáticas que prevalecen, son... os precios de eucalipto son moi moi combustíveis e despois do incendio pois vemos o que pasa co solo, como se erosiona, como se pode perder, non? Sobre todo se as pendentes son acusadas. Xa podo falar, non? Sí. Bueno, en líneas xerales estou moi de acordo co que di usted, pero quero tocar dous puntos, se non lle importa preguntarle por eles. Primeiro, a seca en Galicia, a seca, probablemente sea moito máis complicada que en calquer outro sitio. Porque as terras de Galicia, os solos de Galicia, son moi malos, son moi poucos, con moi pouco valor como solo. E entón, os poucos elementos que ten cando ven a seca na solución do solo produce esa salinidade. Entón, todos os anos cando están medrando como ahora na primavera os vegetales, vai a chegar un momento despois, no verán, en que estes vegetales son verdadeira yesca, son pólvora, porque secan por exceso de sales. Eu penso
Estou casi totalmente de acordo con usted, pero penso que primeiro que hai que facer é unha ordenación forestal do territorio. Sin ordenación forestal do territorio, sin buscar en cada sitio as árbores que teñen que ir, malamente se pode facer nada. En segundo lugar, creo que tamén é importante, cando falades dos eucaliptos, estou totalmente de acordo con unha cousa, un eucalipto é unha máquina de crecer. Cada metro cúbico que crece calquer planta son 400 metros cúbicos de agua. E no caso dos eucaliptos crecen moi depresa. E ademais, o que están facendo é poñéndose en marcos de plantación moi estreitos, tan estreitos que ese terreno queda prácticamente inutilizado. Nunha ordenación forestal do territorio adecuada, probablemente podría haber eucaliptos en sitios onde non rompa a capa freática sin problema ningún, pero non eucaliptos neses marcos de plantación. Estas cousas, o que pase que isto é a miña profesión, de algún modo, entonces podría estar falando moito tempo, tampouco quero iso. Pero si hai dúas solucións que me gustaría aportar, e o mellor xa as aportou vostedes, non o sei. A primeira solución é que temos que devolver vida ao monte. A biomasa ten que ser tomada por animales e transformada por animales. Entón, para iso necesitaríase cercar os montes, facer cerres e poñer cargas ganadeiras adecuadas. A segunda, que son moitas cousas, porque aparte de todos os ríos non teñen caudales ecolóxicos, porque o monte galego é un perfecto desastre nos tratamentos que se están a facer, é un perfecto desastre. A única forma de que os montes non ardan, a única forma de conservar os montes é aumentando a súa fertilidade. E a súa fertilidade só se aumenta non con minerales, non con fertilizantes minerales, ainda que usase, sino con materias orgánicas de materia orgánica oxidables en moi alto grado. Perdone, pero que é todo moi complicado. O que sí me parece que hai que facer ordenación forestal do territorio e hai que ir a un aproveitamento gandeiro do monte. E hai que ir aos marcos de plantación que non teñen nada que ver co que se está facendo ahora. O que se está facendo ahora, os marcos de plantación nos que se están plantando os eucaliptos ou calquera outra cousa, é simplemente, parece que se están plantando para que ardan, nada máis. Ben, estou de acordo co que di, coas medidas que propón. Penso que serían dúas das que contribuirían a ter un monte vivo, non, capaz de ser un elemento importante dunha nova sociedade sustentável ou máis resiliente fronte ás crises. Desde logo que un dos usos do monte que se deberían promover en maior medida sería o uso gandeiro, porque necesitamos alimentos que nos permitan depender menos do exterior, porque necesitamos crear empregos, ¿no? E aí o rural pues, ofrece un potencial enorme, porque bueno, temos que tratar de reducir os impactos que causa o noso modelo de consumo fora do noso territorio, e un deles, un dos máis importantes, está asociado ao consumo excesivo de carne producida de forma intensiva con recurso a pensos que se fan pois con materias primas importadas, con por exemplo soxa procedente de cultivos moi agresivos co ambiente que se fan pois en Paraguai ou en Argentina ou en Brasil, ¿no? Entón, si me parece que cando falamos do monte non debemos pensar só en bosques ou en plantacións forestais, debemos pensar tamén en pastos, en matogueiras, e debemos tamén
creo que é moi importante ter unha nova percepción das matogueiras. Eu detesto que as matogueiras se denominen maleza. Eu tamén detesto que se fale de limpar o monte. Bueno, sempre cando se refira pois, a limpar os residuos, os vertedoiros incontrolados ou outros contaminantes que deixamos nós. Pero o sea, no monte non hai, o sea, a vegetación non é un residuo. Outra cousa é que pois haxa que aproveitar esa vegetación, ou en algúns casos pois incluso pode haber que eliminar algunha pois para prevenir incendios, por lo menos na situación na que estamos hoxe, pero bueno, non é limpar o monte, será rozar o monte, pero limpar o monte non hai que, decir, o monte o que necesita é que o cuidemos, o que necesita é que o respetemos, o que necesita é que non lle prendamos lume, pero o monte, e nos necesitamos o monte, necesitamos dos recursos do monte, polo tanto, imos ter que intervir no monte, pero o monte non necesita de nós, é dicir, o monte pode autosustentarse sin que nos o cuidemos, é dicir, non necesitamos, non hai que limpar nada, nin que, se temos que, lógicamente, pues, atender as nosas necesidades con menor impacto ambiental posible, e temos que recorrer ao monte. Entón, un dos aproveitamentos sí, fundamentais, desde logo, é o aproveitamento para gando, para diferentes tipos de gando, vacas, cabalos, ovellas, cabras, ¿no? Que bueno, que nos poden suministrar os alimentos, bueno, pues que nos queremos necesitar cada vez máis, ¿no? E todo tipo de alimentos, es decir, porque non podemos comer carne de cabalo, por exemplo, ¿no? Bueno, hai unha cooperativa Monte Cabalar en Anastrada que fai salchichón en parte, en grande medida, con carne de poldro, ¿no? Bueno, porque, es decir, hai eso é moito mellor, pois, que comer carne producida nunha granxa intensiva en animais estabulados, alimentados con penso. E logo, outra cuestión moi importante da que falaba vostede, pois, é o tema da fertilidade dos solos e da forma de restituir esa fertilidade, non? Efectivamente, os solos galegos non son solos moi fértiles, non, as terras agrarias de alta calidade das que dispomos en Galicia cobren unha porcentaxe do territorio que pode ser, bueno, se non lembro mal, creo que o profesor Díaz Fierro se estima que serían o 10% do territorio. Despois, bueno, hai outros máis terras agrarias de calidades algo inferiores que nos permiten, pues, chegar a un 30%, podríamos chegar a un 30% de terras agrarias en Galicia, ¿no? Pero bueno, non temos tanta superficie con potencial agrario, ¿no? hai que cuidarla ben, e hai que aproveitar tamén o monte, pues, para producir alimentos, e para iso é fundamental restituir a fertilidade. E aí está o que vostede apuntaba, moi importante, o tema da materia orgánica, ¿no? De aportar fertilización orgánica, aportar compost, que se podría elaborar, por exemplo, en parte con residuos que producimos nas cidades, coa parte orgánica, porque se está vendo, bueno, en terras agrarias sobre todo, hai zonas onde se, creo que sobre todo en Ourense, se constatou que hubo unha perda moi importante de materia orgánica non solos nas últimas décadas, non? E esa materia orgánica é fundamental, por exemplo, para reter a auga, non? Para que os solos teñan máis auga. Ben, pois se non hai ninguna intervención máis, damos por rematada a sesión de tarde, e lembrarvos que ás 8 da tarde é a última sesión do día. Grazas.